Ola amigos, pois xa estamos no quinto vídeo, no quinto exercicio sobre a autohipnose. Neste caso, imos a tratar o alivio para a dor. Estaría ben que revisaras os anteriores exercicios para lembrarte de cousas, para seguir practicando, para entender a dinámica que levo a dor. Acompáñanos na nosa existencia, é o que fainos a pertenencia co reino animal. Non existe un termómetro para medir a dor. Isto quere dicir que hai persoas que o mellor, máis ou menos o mesmo feito, son máis susceptibles de sentir moita máis dor que outras. A teoría máis actual sobre a dor e que serviu de premio Nobel aos seus autores é a teoría da porta. A teoría da porta fala sobre un conxunto de sensacións que son o medo, a ira e a tristeza e as súas posibles consecuencias e creencias que o retroalimentan de alguma maneira, que o que nos pode chegar a decir é que o mellor cambiando todas esas crenzas de maneira positiva, podemos revertir ese afrontamento, podemos revertir esa sensación. As investigacións na área de hipnosis para dor está vivindo unha etapa de florecemento, pero xa no ano 1957, en Cuba, o doutor Mariano Díaz Díaz, xunto co director do Hospital de Maternidade da Habana, xa facía estas prácticas para o parto. De feito, a partir de aí empezou a constituirse o que é Instituto para Hipnoloxía. Gustaría es que empecedes a ser conscientes de como no tema da dor interveñen moitos mecanismos psicolóxicos. Por exemplo, un exemplo moi típico é dun corredor que vai correndo unha carreira e que mellor na súa perna prodúcese unha fractura, e como é posible que esa persoa poida seguir a carreira e que chegue á meta, que no momento que chega á meta é aí cando empeza a sentir que lle doe esa perna. Que está pasando? Quen creedes que é o que fai que isto ocurra? Por lo tanto, é posible aliviar certos síntomas da dor mediante uns mecanismos. Un dos mecanismos é a distracción. O sea, o exemplo que puxen anteriormente, vese que a persoa estaba tan enfocada en gañar esa carreira que de alguma maneira a súa mente suprimiu esa sensación de dolor. El tiña moi claro onde quería chegar e a súa mente fíxolle caso. Outra maneira é o cambio de interacción entre os componentes da dor. Como se consigo isto? Cambiando o que o pensamento e a emoción. Por exemplo, no exercicio que fixemos de mans quentes, o que se fai é unha relaxación muscular. A relaxación, sentindo esa relaxación, ti vas a sentir menos dor, porque o dor ven moitas veces da tensión muscular. Entonces, vamos a cambiar ese atributo da dor. Recollendo ese exercicio, no momento que estás co tema das mans dentro do recipiente, que xa non podes subir o brazo, queres subir o brazo, xa sabes que estás en trance, vamos a ir máis profundamente. E como facemos isto? Cambiando o atributo de calor polo de frío. Entonces, vas á zona que ti teñas dor e intentar aliviala como se un vento frío estivera pasando por encima dela. E vas a notar ese frescor. Ese frescor é o que che vai aliviar a zona. Por exemplo, para as persoas máis visuais, podemos cambiar a cor da dor ou facer como se foran sombras e luces. Isto quer dicir, por exemplo, se che doe o cuello, visualizalo como algo negro, e para que se cure, que algo que teña moitísima máis luz, non? Visualizar como entra de repente unha luz nesa zona e o deixa todo claro. Cando estamos aí en estado de trance, que cando non podemos levantar o brazo, outra técnica que vai moi ben é a técnica de abandonar o corpo, de imaginarte que estás noutro lugar, o lugar que a ti che guste máis, que estás de maravilla, que estás desfrutando. Esa é unha técnica que eu utilizo moitas veces cando teño que bailar, que se non fora por eso, por este exercicio de autohipnose, seguramente pois non podería facer moitas cousas.
E nada máis, amigos. Bueno, nos seguintes vídeos seguiremos profundizando nestes temas, sugerindo técnicas e non os perdades ningún para seguir autocontrolando, analizando e sobre todo mellorando o vosso benestar.